Fomentar a mobilidade a pé e recuperar a tradición de camiñar xuntos cara á escola. Este é o obxectivo que persegue o programa Camiños Escolares Seguros que porá en marcha o Concello da Pobra en colaboración con 2 centros educativos do municipio. Entre outras cousas, tamén hai moitísimo temor por parte das familias pois polo tráfico, polas incidencias que poden ter e polos accidentes que poden haber. Esta maneira de levar o camiño e de ir ao colexio pois sería moito máis segura, xa que van estar acompañados e van a ter pois un itinerario sinalizado, con pasos de peóns, con indicacións por onde les poden pasar, hasta chegar ao cole. Ademais dos voluntarios que acompañarán aos estudantes, a iniciativa conta coa colaboración do tecido comercial da zona, que ofrecerá apoio en caso de que algún dos alumnos se atope indisposto. Necesitamos a colaboración de diferentes asociacións e demais, non? Pois, por exemplo, coas AMPAs dos propios centros educativos que estiveron xa dende un principio tratando de botar arrimando o ombro e desenvolver o propio proxecto, non? E co voluntariado que así nos poida axudar a desenvolver plenamente os itinerarios. Os equipos directivos dos centros educativos e, sobre todo, darlle as grazas, aquí temos unha delas, e que dende un principio optaron por incorporarse, sumarse a esta iniciativa, non? E a Policía Local, xa que en motivos de seguranza e a hora de auditar as vías e os camiños máis seguros para transitar en o alumnado, tamén estivo aí dende o primeiro momento, e a última hora, darlle as grazas tamén a todos aqueles comercios, establecementos do propio Concello. O programa botará a andar tras as vacacións de Semana Santa. Ademais das charlas informativas que se impartirán nos centros, repartiránse chubasqueiros entre os alumnos como sinal distintivo.